Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Primer programa del mes de agosto. Y como mes de agosto es el mes del pulpo, bueno, fue ya el de los pimientos el fin de semana pasado, pero ahora es sobre todo el mes del pulpo, porque en O Carballiño se celebra el próximo domingo esa 64ª edición de esta fiesta declarada de interés turístico internacional. Por eso nos hemos venido a O Carballiño. Vamos a hablar con dos de los artífices de la organización de esta fiesta, José Manuel Dacal, concejal de Turismo y Industria, y Diego Fernández, concejal de Cultura. Ellos nos van a hablar de distintos aspectos que tienen que ver con el pulpo y O Carballiño y la fiesta y la programación que hay a lo largo de estos días y que ya hubo. Y antes, además, nos vamos a ir al supermercado Plenos de la avenida de Zamora, porque allí nos espera Roberto Pomar. Vamos a comprar pulpo. Claro, es otro pulpo, es el pulpo de la ría, que es muy rico también. Hay quienes defienden que es más rico uno que otro. Yo creo que los dos son tan ricos y sobre todo se pueden comer, bueno, en cualquier momento, siempre que haya manera de alguien te lo cueza, ¿no? Bueno, pues con esos ingredientes y alguno más hemos preparado este programa de hoy. Bienvenidos a Cosas de Comer. Agosto es, bueno, el mes del pulpo. Como, yo que sé, carnavales es el mes de la con grelos. Exactamente. Agosto es el mes del pulpo porque es la fiesta del pulpo en O Carballiño, que está declarada de interés turístico internacional. Y por eso hemos venido, por eso y porque lo prometimos la semana pasada. Exactamente. Venimos otra vez aquí al supermercado Plenos de la avenida Zamora a hablar con Roberto Pomar en la pescadería, porque hoy tienes aquí unos pulpitos de la ría. De la ría de Vigo. Sí. Espectaculares. Sí. Están en temporada, es súper sabroso. Estuvieron 2 meses en veda, sin ponerse de vacaciones. De vacaciones, exactamente, guiando. Y aquí tenéis, pueden ser un pulpo de buen tamaño. Sí. Oye, ¿sabes que en la zona de Escocia tienen un problema con el pulpo que les está acabando con el bogavante? Hay una plaga, una invasión. Es que es lo que pasa, que cuando hay mucho pulpo, aquí en esta zona, por ejemplo, la centolla es la que se resiente, hay poco centollo. Sí, y poca nécora. Y poca nécora. Sí. Y poca vieira incluso, lo que pasa que ahora, porque el pulpo agarra con le hace tal, abre la vieira, tal, le mete una piedra y luego ya no lo se deja para, cerrar. exactamente, sí, cierto. Pero además, aquí, que ahora cada vez está más escaso. El pulpo. Sí, ¿no? Bueno, a ver, yo no diría que está escaso, porque, está caro. Está caro, eso sí, está caro. Entonces siempre se pide lo justito, tal, porque es producto caro, es evidente. Mira, este pulpo está en casi 21 euros, es un pulpo de 1,5 kg a 2 kilos, pero bueno. Pero a ver, no merma tanto como el pulpo marroquí, no, ¿sabes? Claro. Entonces, de aquí salen una buena ración y al final te sale... Y sabe más rico. Sí. Yo sé que el pulpo de O Carballiño es riquísimo, pero es porque lo saben hacer. Lo saben hacer, exactamente. Exacto. Debe ser el agua de Carballiño también. Sí. Pero este pulpito está muy rico, El pulpo de ría no tiene color. A ver, tiene un sabor especial. Sí. Y bueno, lo tienes prácticamente todo el año. Excepto esos meses que van de mayo a junio, que no se pesca, que te dan la posibilidad de traerlo de Portugal. Y aunque sean las mismas aguas, pero no es lo mismo, porque no es esta bahía que tenemos, ¿sabes? No. Bueno, son casi parecidos, sí, pero no es la ría gallega, ¿sabes? Entonces, es verdad. No tiene la misma alimentación. Es verdad. Y allí no entran en veda en esos meses, pero en esos meses no lo traemos. Ya, hacéis bien. Solo trabajamos Bueno, pues nada, a tomar el pulpo Carballiño, que estamos en temporada, y luego en casa también que está muy rico. Está espectacular. Con 35 minutos, 30 minutos. Así. 30 minutos en agua hirviendo y pues 15 de reposo. Exacto.
15 de reposo. Y si le echamos un cachelo para que cueza con él. A mí me gusta con ajo, después a mí me gusta comerlo con ajo. Sí. Ajo en crudo aquí. Sí, Mi sí. zona de la Ribera Sacra se come así. Ah, bueno, sí, vale, está muy bien, pues, o si no, con pimentón. Y si no con pimentón, pimentón también se echa. Claro. Bueno, pues muchas gracias. Gracias a ti, Paco. Espera. Hai un pulpeiro faenando tras de min, o sea que saben xa os nosos espectadores que estamos en o Carballiño e estamos con José Manuel Dacal, que é concelleiro de Turismo e Industria. Dúas ramas que ademais teñen moito que ver co pulpo, non? Porque... Sí, indudablemente que o turismo, o pulpo é unha industria, entonces a nivel local representa moito porque temos cámaras do pulpo, cámaras que é de auténtico pulpo xa preparado, tú podelo levar, collelo en calquer parte do mundo e o metes na caldeira a súa temperatura e a la boca, a la buchaca, como decía o outro. E aí é onde entran despois os turistas, porque isto move a moitísima xente. A festa do pulpo, este ano que estamos na edición número... 64, 64, que é dedicada a Lanzarote. Sí. Ali fixemos unha presentación e verdadeiramente pois, cada vez expandímonos máis no mundo, na terra e no país, indudablemente. Este ano vamos a ter xente aquí indudablemente de Italia, como tuvemos o ano pasado, 90 Padovana, que sabes que estamos hermanados, con Alilló tamén. Vamos a ter xente indudablemente de Lanzarote, que creo que ven hasta o presidente do Cabildo. Vai estar Ángel Vázquez, que é precisamente, en este caso, é o presidente naquel entorno do seu partido. E logo, además é un carballinés que ali en turismo é o rei. Daí ven o enlace, aparte das aguas, facendo un guiño ás aguas canarias, non? Porque, como ben sabes, o pulpo procede moito desas... Claro, é que é o gran caladoiro, o canario sahariano. Canario sahariano, efectivamente. Entón é un guiño que, aparte agora, tamén vamos ter xente de Mogán. Mogán é unha zona de Canarias, eso xa é de Gran Canarias, e onde tamén queren que po ano que ven que lle dediquemos a festa do pulpo, invitáronos a ir ali fan unha famosa feira do atún, o fan creo que en outubro, vamos ir alá, queren vir aquí encantados, estuveron en Lanzarote, salieron encantados. Tamén xente de Sevilla, que como ben sabes, Carballiño estuvo representada na feira de abril de Sevilla, en un stand do Lar de Galicia, donde estaba todo, fotografías da nosa terra, do noso pobo. Está moi ben. En esta, bueno, a festa, cando comezou, hai 64 anos, era unha festa dun día. Agora é... Sí, dous amigos xuntanos ali, foi crecendo, pois mira xa agora os niveles que ten. Entón, que temos que intentar é cuidala, protexela e aprender de erros e que todo vaya para arriba, que cada ano que vemos é que vamos a máis. Cantos días son de festa? Bueno, antes eran 2 días, agora xa temos polo menos 20 días. Eso que, nese mes, no mesmo propio mes de julio, facemos tamén o Carnaval de Verán, o sea, o verán no Carballiño é moi importante porque o retorno do emigrante que veu de México, de Venezuela, de Panamá, de todas partes, de Europa, muchísimo tamén temos, pois aquí síntese verdadeiramente na gloria. Traen os nenos aquí poden andar, disfrutar, comen, bueno, isto repercute muchísimo na hostelería, no comercio, na vida propia da vila, entón, claro, tens que encherlle de actividades. E nos en eso procuramos foi... Ti que además eres bastante festeiro. No, a mí non me gusta, como dicía outro. No. É bueno, a verdade é que... Gustache como a leite os chivos. É verdade que tumemos este primeiro fin de semana pasado de viños, unhas catas de viños, unhas bodegas, incluso unha de Portugal, de Alilló, con os que estamos hermanados, e despois a Ribeiro. Eu respeto o Ribeiro, quero o Ribeiro, porque Carballiño e Ribeiro somos hermanos en todos os aspectos. Sí. O Douro tamén está ben, o de Alixó, pero bueno, Ribeiro é distinto. Debido, bueno, tú sabes, tamén estivemos ali o ano pasado, verdadeiramente, pero bueno,
pero nós respetamos os nosos viños, que os bodellos tamén son os viñazos, pero o Ribeiro para min é o mellor viño do mundo. Eso non cabe dúbida. Mira unha cousa, a festa, o día grande é o domingo 9, non? O domingo 9, sí. Que é o vindeiro domingo. E a partir de aquí, pois agora se desenvolve un montón de actividades. Pois mira, agora xa hoxe temos un concerto de Burning na plaza da Veracruz. Logo mañán temos tamén mañá temos un concerto aquí de un tributo a Manolo García, como último da fila, secreto, un pouquiño, un tributo moi bonito, moi bonito. A ti gustache a década esa dos 80, dos 80, sí que foi. En eso, eu quero o de Burning, quero agradecer tamén a Xunta da Deputación, pois, que houbera escollido a Carballiño no plan dos concertos que fixo en Ourense con Loquillo e con Luz Casal, que creo que vai, pero a nos coincidíanos que o único que podía vir a Carballiño nestas datas era precisamente Burning. Pois Burning é un dos clásicos. Esa chica como tú, un sitio como este. Exacto. Entonces, oye, pois é unha das cancións deles preferidas, e aquí todas as chicas son maravillosas e benvidas. Bueno, o pulpo está no centro da actividade do Carballiño, xenera moitísimo emprego, imagino. Sí, hai moitas empresas, como ben che dixen antes, no tema tamén de cámaras. E hai moitas empresas tamén de... Todo que é a logística. Claro, isto era un esclavo. O pulpeiro era un esclavo nos seus momentos. Hoxe, gracias a Dios, pois hai outros medios, teñen furgonetas, teñen... Sí, eles foron os que inventaron as food truck. Pois sí. Indo polas feiras de todo o mundo. Imagínate o que é ir con unha caldeira daqui a... Pois a... eu que sei, non pollamos máis lesos, a Santiago, por aí, e levar incluso que... Sobre todo as Rías Baixas levábase a agua daqui. Levábase a agua daqui porque ali a agua era... Eu acórdome, ibas a un bar e pedías un agua e sabía sal. Agua de grifo. Sí. Entonces, claro, porque hoxe en día non. Sí, é certo. Entonces, pois, bueno, que traballiños tiñan que levar. E foronse facendo famosas, e hoxe Carballiño, pois, está na élite do mundo. Notase esa declaración de interés turístico internacional, notase sí se nota. Menos feito que este ano de Italia, pois, do Concello de 90 Padomana, pois veñen 30 persoas que traen a todo o personal, ven unha full track tamén deles, que vamos a ter no parque. Pois, bueno, como nós estuvemos ali o ano pasado cunha pulpeira nosa. Claro. Bueno, pues darle unha... Terminarán facendo pizzas de pulpo, deles ali. Bueno, o que pasa é que o pulpo deles non ten nada que ver con noso, é distinto. É a súa maneira, eles encantalles o pulpo deles, un pulpo do Adriático, como ben sabes, pulpos pequenos. Son pequeninos, os fan de outra maneira que non é o pulpo á feira como é o noso. É verdade. Bueno, pois, solo queda decirlle aos nosos espectadores que veñan aquí a... Sí, pero dentro da programación da semana, todos os días, hai actuacións. Temos tamén unha novedade, un son cubano, que vamos ter un festival tamén E as actividades siguen máis alá do día 9, non? No, bueno, claro, indudablemente que sí. Pois xa temos o setembro, o sea, nós estamos facendo a presentación de xullo a setembro. Fixemos a presentación de xullo, ao 9 de agosto. Do 9 de agosto para diante, pois xa faremos a pertinente. Pero temos a tapa gigante, o martes, sabes que é un dos actos máis importantes. Esa é o punto, Eso é referencia clave a nivel mundial. A máis grande do mundo, e cada ano é máis grande que anterior. Vamos cocer uns quiliños máis, a tapa xa non podemos estendela máis, xa non damos... Entón, bueno, hai que dicir, bueno, pois uns 5 ou 6 kilos máis, ou 10, ou que sea, ou reducir o espazo de corte, porque plato non damos feito xa máis grande, un plato de 5,37 que para traerlo, madre mía, o seu peso, o seu tal... É complicado, é complicadísimo. Non, podes facer un plato de 3 veces máis grande que ese, pero non se trata disso, trátase do mérito que teñen os pulpeiros cortar eses 600 kilos de pulpo, 600 e pico kilos de pulpo no menor tempo posible. Sí, é increíble, verdadeiramente increíble. Ao concurso das camisetas, o sea, toda a semana... Toda a semana hai actividades. Conciertos dunha maneira, conciertos doutra,
vamos ter unha novedade moi importante que é unha escenificación teatral de como antiguamente eran as feiras, non? Agora non estou seguro se é un mércoles ou xoves, donde o obispo, o guardia civil, o alcalde, os concelleiros e tal, chegaban á feira, iban por un lado, iban por outro, e é unha escenificación que se vai empezar na calle principal e finaliza un acto del na Plaza de Veracruz. Tamén o día seguinte un acto de Carlos Montes, que fixo unha película preciosa sobre o Carballiño, que tamén a vamos ver na Veracruz a partir das 11 da noite. E así todos os días hai que facer unhas cousas e outras. Bueno, é unha excusa vir todos os días, tomar unha tapa de pulpo e facer unha excursión por aquí. Tes unha excusa importante para vir ao Carballiño. Que tes moito que ver aquí no Carballiño. Eu creo que sí, E gracias a Dios, pois é unha vila que crece, que en todos os servicios, en todo, incluso o comercio, que é raro, porque tú xa sabes que o comercio a competencia que teñen é complicada, é moi complicada, internet, grandes áreas comerciales, pero bueno, Carballiño podemos dicir que gracias a Dios o cerre de pequeno comercio vai se sostendo. Eso está moi ben. Pois moitísimas gracias. Bueno, verémonos en outra. Estades invitados a vir a Festa do Pulpo e a todos os que queran. Temos que ir un día a ver a fábrica de papel. Cuando queres, aparte podo che dar casi unha novedade que seguramente esta semana que ven a poñamos en funcionamento. Pois xa temos unha excusa para vir. É unha excusa moi importante. Moitas gracias. Gracias a ti. Están presentes por toda Galicia y más allá, a lo largo de todos los días del año. Nos referimos a las pulpeiras de Arcos, preparando y sirviendo sus tradicionales platos de madera, bien cubiertos de pulpo, sal, pimentón y aceite de oliva virgen, ya sea con 1, 2 o 3 raciones, bien calculadas. Pero es en O Carballiño donde esta imagen adquiere más protagonismo, cuando llega el mes de agosto, incluso desde unas semanas antes, cuando comienza la programación de esta fiesta que ya cumple en 2026 nada menos que 64 años. El pulpo de O Carballiño se hermana con otros 2 emblemas de la gastronomía de esta comarca durante estas fiestas, el pan de cea y el vino del Ribeiro. La bodega Pazo Tizón, que es la más septentrional de toda la denominación de origen, lleva años siendo la proveedora del vino oficial de la fiesta. Este año además viene, como ya ha sucedido en otras ediciones, condecorado con la medalla de oro en el concurso mundial de Bruselas, además de otras muchas que fue cosechando a lo largo de los primeros 6 meses de este 2026. Uno de los hitos de la programación, quizá por su espectacular singularidad, es la preparación del mayor plato de pulpo del mundo, que año tras año revalida y supera. En esta edición, la gigantesca ración, que se sirve en un plato de madera de casi 5,5 metros de diámetro, estuvo cubierto por 610 kilos de pulpo, perfectamente troceado y en tiempo récord por las ágiles y muy profesionales manos de pulpeiras y pulpeiros que participaron en esta actividad. Pero lo verdaderamente espectacular son los cientos de miles de kilos de pulpo que cada año, los 365 días del año, cuecen, cortan y aliñan las pulpeiras y pulpeiros de O Carballiño en esta villa y en todas las ferias y fiestas de Galicia. Antes falábamos con José Manuel Lacal, él nos contaba un pouco o que representa esta festa, o pulpo, non? Para o Carballiño, e dábanos así algunha pincelada das actividades que se fixeron ata agora, pero eu quería que ti, bueno, os nosos espectadores coñécenche, Diego Fernández, o concelleiro de Cultura do Concello do Carballiño, me falaras un pouco do que son as actividades que quedan ata o día 9, pero incluso, porque aquí hai máis, non? Quero dicir. Sí, a programación cultural en Carballiño non para. Vimos dun mes de xullo espectacular no que tuvemos un entroido de verán, do que tuvemos unhas xornadas de exaltación do viño Ribeiro, no que tamén participou unha bodega portuguesa de Alilló, do Alto Douro, e dun sinfín de concertos, e efectivamente, pois agora pois entramos nesa, non recta final,
nesa reta máis intensa, porque a programación non para no Carballiño. Hoxe mesmo, pois, vamos ter un concerto teatralizado da banda de gaitas Os Catro Ventos, no que se vai a recrear unha antiga feira, no que tamén, a parte dos personaxes que compoñían pois ese grupo tan heteroxéneo que había nas feiras, dende o cura, a xente que ia aos vendedores, a Guarda Civil, pois tamén vai haber música, moi boa música, acompañando a esa teatralización, e que ademais vai continuar pois con moita música na rúa daqui á Festa do Pulpo. Tamén vamos a ter cine, onde tamén temos esa primeira longametraxe que fixo un carballiñés, a primeira longametraxe de cine histórico en España, que foi Carlos Montes, onde se recrea pois a historia do Carballiño, que foi presentada cun cheo absoluto no auditorio, que se vai poder volver ver. Despois temos un concerto do Septeto Naborí, que é un grupo que fai música cubana, música de raíz cubana, que vai facer bailar a xente. Despois temos ese sábado que xa entramos con moita música na rúa, que a Festa das Camisetas, son peñas que veñen a Carballiño, pois que se fan con a temática que toca ese ano. Neste ano, pois a festa está dedicada a Lanzarote, entón, pois, xa vemos moito volcán, vemos moitas cousas que... bueno, as illas, tamén moita xente está xogando co éxito da selección, non? Un pouco por facendo guiños, pois esa creatividade se premia nun concurso, pero tamén é un día de xuntanza onde pois a xuventude se reencontra, moitas veces pois xente que está fora traballando, familias, amigos, e se fai unha gran festa que culmina pois cun Carballiño ateigado nese sábado da Festa do Pulpo, e despois a xornada do domingo, que é espectacular. A xornada, pois, aquí na vila, pois, hai música de forma continua a través de charangas, que rematará a noite pois, con a actuación dunha orquesta, pero, sobre todo, no Parque Municipal, que realmente onde está a esencia da Festa do Pulpo, pois aí vamos a poder disfrutar dende a mañá de grupos itinerantes de música tradicional, pero sobre todo pois, tamén dunha serie de concertos de música tradicional moi representativa da cultura galega, xa dende as 12 da mañá, e que ademais despois á tarde, de forma paralela, pois, tamén van poder disfrutar pois, da Festa da Xuventude, que nos últimos anos ven congregando a milleiros de persoas nun espazo único como é o Parque Municipal, que ademais este ano conta cunha novidade, que é o seu traslado a unha zona moito máis cómoda para a xuventude, moito máis segura, totalmente ademais, e con moita comodidade, para a zona das Barcias, que é unha esplanada enorme, no que, como digo, vai haber futrás, vai haber concertos, e sobre todo ese día que é o pulpo, o elemento central, que é o que atrae ao Carballiño e que nos convertiu nesa vila por excelencia da provincia de Ourense turística, onde nas informes que se fan trimestralmente nos dan como que somos a vila preferente turística da provincia. No primeiro trimestre do ano sabemos que competimos con Osos Duros, pero para nós, dende logo, é un orgullo, e penso tamén que é o froito dun traballo ben feito e dun traballo en rede, porque aquí falamos de que non só é o Concello, senón son as pulpeiras e os pulpeiros, e a hostelería e os colectivos culturais, e aquí no Carballiño vamos todos a unha, e eu penso que é o importante. Esa é a clave, non? E logo, despois da festa, aquí a festa continúa, é unha festa infinita, non? Porque despois do día 9 sigue habendo actividades, non? Sí, falamos de que o pulpo é o gran reclamo do Carballiño, a parte, dende logo, hai uns meses falamos da festa da cachucha, acordaste? Un auténtico éxito. Tamén é outro elemento de atracción, a gastronomía, pero dende logo a vida cultural no Carballiño non para. Temos por diante moitos concertos, temos un festival que fixemos que se chama Feito no Carballiño, facendo unha especie de guiño ao Made in Japan, de Deep Purple. E a verdade, damos a oportunidade aos grupos locais, cousa que non pasa en Ourense, que teñen todos os grupos a súa oportunidade de tocar na súa terra, porque se non apostan na túa terra, mal van a apostar. É verdade, hai que ser primeiro profeta na terra, e logo sair, e non ao revés. Por nós damos a oportunidade, a parte de ainda nos quedan as xornadas de folclore internacional, que van ser o día 15, o día 16 de agosto, aquí na Veracruz, nun marco incomparable, nese gran templo diseñado por Palacios, e tamén, por diante nos queda moitos concertos, nos quedan feiras con música tradicional, nos quedan as festas do setembro, nos queda monólogo de Carlos Blanco, en pleno verán,
nos queda tamén a festa de Pepa Loba, que é unha festa tradicional que organiza unha asociación daqui de Flores, no que se recrea esa época na que viviu Pepa Loba, que en Carballiño ademais se publicou un libro sobre a súa historia e que ademais se fai unha recreación histórica nesa xornada, no que igual que falábamos antes, no que tamén participa incluso a Garda Civil, a Gavilla de Pepa Loba, o cura, tamén convidou aos telespectadores que se achegan ao Carballiño nesa xornada porque é moi bonita e que, como digo, no Carballiño estamos vivindo agora un momento espectacular, a xente valora non só o aspecto gastronómico, nin tamén o cultural, senón tamén ese ambiente festivo de respeto, de seguridade que ofrece esta vila, polo que moita xente elixe como destino, incluso por xente que vive tanto en México, Panamá, Argentina, Venezuela, como tamén xente de Suiza ou tal, ou do resto de España, que ven ante as cidades, esa voráxine que se vive nas cidades, ven o Carballiño como un destino atractivo, divertido, seguro, amable, e incluso, por que non dicilo, económico. Económico e gastronómico, e que aquí, aínda que a festa do pulpo, cada vez ten máis días de celebración, pero aquí hai pulpo todos os días. Sí. No Carballiño hai pulpo e pulpeiros todos os días, como digo, para nós é un elemento central. Hoxe o pulpo se convertiu non só nesas pulpeiras tradicionais, senón como podemos ver agora mesmo en restaurantes no que o seu atractivo, o seu elemento central é o pulpo, como tamén incluso moitísimos sectores moita parte dos pulpeiros do Carballiño tamén se transformaron, hoxe son empresas de catering incluso, no que a través do pulpo son seleccionados para facer celebracións, grandes eventos, etc. Ou incluso de transformación, porque non quero deixar tampouco, en Carballiño hai 3 cámaras de congelación e hai unha que incluso fai o pulpo a vapor, e que foi premiado a nivel europeo e que ten unhas ventas, e hoxe está en moitos mercados internacionais, e que para nós, como digo, tamén é un orgullo, porque tamén é un elemento de creación de emprego, de riqueza e, sobre todo, de visibilidade, porque, ao final, o pulpo do Carballiño, a parte do que levan as pulpeiras, tamén está nas mesas de moita xente en moitos países do mundo. É verdade. Pois, Diego, moitísimas gracias, hai que disfrutar, a invitar a nosos espectadores que veñan a disfrutar desta festa. Grazas a vos e vémonos no Carballiño. Decía, lo vemos aquí, non? Arrieiros van baixando cara a terra do Boviño, en Cea mercaban o pan e a carne no Carballiño. O sea que, ademais de buen pulpo, en Carballiño tenemos buena carne, hai pan e hai viño. Que máis se pode pedir para facer unha visita a esta fermosa vila e, sobre todo, a este fermoso término municipal, que ten moitísimas cousas que descubrir, desde os frescos de Vanga, arquitectura popular, pazos, hai de todo. Este mes de agosto é unha boa ocasión para facer unha visita a esta vila e ao seu concello. Nos volveremos a semana que ven. Gracias por estar con nós, vémonos con máis cousas de beber, sobre todo serán de beber, porque falaremos da feira do viño de Monterrey, que se celebrará en Verín esta vindeira fin de semana. Así que despois daremos conta de como foi. Gracias por acompañarnos. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper.